A variante espiritual e a ruta do Pai Sarmiento foron as protagonistas do stand da Mancomunidade do Salnés na Feira Fairway de Santiago de Compostela. A pesares da súa curta vida, as propostas xacobeas do Salnés collen cada vez máis peso. La gran feria en Santiago del Camino de Santiago, y ahí tiene que estar la comarca promocionando sus dos caminos, la variante espiritual y la ruta Sarmiento. Llevamos ya varios años viniendo, nos está diciendo el personal que está atendiendo a la gente que el cambio del año pasado de conocimiento para este año ha sido brutal, eso nos tiene contentos y bueno, pues estamos promocionando. Con estas dúas rutas a Compostela, a Mancomunidade aproveita o tirón internacional do Camiño de Santiago, tamén a súa capacidade para desestacionalizar o turismo, converténdose nun interesante complemento da oferta de sol e praia. A comarca do Salnés foi quen de que todos os concellos da comarca foran capaces de traer a nosa comarca turismo internacional. A vista foi que, por exemplo, na variante espiritual ano pasado pasaron peregrinos de ata 55 países distintos. Tratamos de buscar este público encamiñado a facer o camiño e as variantes hacia un tipo de, digamos, de turismo que ven precisamente a facer esas rutas fora da temporada de verano. A Asociación de Amigos do Camiño Portugués tamén respalda esta promoción dos dous camiños salinienses. Hai 25 anos que a entidade apostaba por potenciar a variante portuguesa. Agora confían nas posibilidades das propostas creadas pola Mancomunidade. E que está tendo uns resultados óptimos, e prova delo é que a iniciativa privada está creando albergues, está creando bares e riquezas e restaurantes que porque os peregrinos veñen, eso quere decir que efectivamente o camiño está vivo, o camiño ten unha progresión e o camiño ten futuro. Dende a Mancomunidade están convencidos de que a promoción vai no bo camiño e miran cara ao Xacobeo 2021 como un ano de oportunidades para que as rutas a Compostela do Salnés continúen a medrar.